En canto á pintura, só nos queda un cachiño de pintura do 16. Trátase dunha natividade, do nacemento de Cristo, que evidentemente está nun estado lamentable de conservación porque hai verdín a lumidade por todas as esquinas neste templo. A igrexa, igual que en Nogueira, que comentaba Antonio, a igrexa estaba toda ela encalada, e sobre ese encalado dispuxeronse despois os retablos que había decorando a igrexa, que estaban dispostos tamén os santos, entre eles o patrón, que era San José. Sen embargo,